coñecer as estruturas tróficas é fundamental para determinar a saúde ambiental dun ecosistema e así mesmo poder establecer medidas de conservación. Para coñecer estas redes tróficas utilízase a cuantificación da proporción de isótopos estables tanto de nitróxeno como de carbono. O nitróxeno permite coñecer as transferencias entre consumidores e o seu alimento, e o carbono achega información sobre a procedencia dos nutrientes continentais ou mariños. No meu proxecto estudiouse o ecosistema do esteiro do Miñor porque é un lugar singular de interese medioambiental da comarca. O obxectivo do meu traballo é cuantificar a proporción de isótopos estables tanto de carbono como de nitróxeno en diferentes especies de diferentes zonas da Foz. Recollín mostras de diversas especies en diferentes zonas do esteiro da Foz, dependendo da maior ou menor influencia mariña ou continental, e unha vez no laboratorio secamos e moímos as mostras ata conseguir un pó fino que se analizou mediante espectrometría de masas e a partir dos resultados comparáronse a proporción de isótopos estables de carbono e nitróxeno nas diferentes mostras. Co carbono permitiunos analizar a orixe dos nutrientes, ben mariños ou ben máis continentais, e no caso do nitróxeno permitiunos caracterizar a estrutura da rede trófica. As principais conclusións do meu traballo son, por unha parte, que distinguimos entre dúas fontes de nutrientes claramente diferenciadas, a de orixe mariña e a de orixe terrestre. Ademais, identificamos unha rede trófica ben estruturada en diferentes niveis tróficos e, finalmente, detectamos elevados niveis de contaminación antrópica que se reflectiron no incremento de nitróxeno 15 en todas as mostras. Considero que a ciencia local aporta coñecemento fundamental para a toma de decisións responsables e así poder avaliar as nosas accións na natureza cara a un futuro.